estas son as directrices do Partido Popular, que a través da Fiscalía, que a través daqueles sectores da Xudicatura que lle son ideolóxicamente máis próximos, pois están a seguir claramente esta política para amedrentar os traballadores e traballadoras a que non saiamos á rúa a defender os nosos dereitos. Bueno, eu creo que a resposta que temos que dar é a que estamos dando, é mobilizándonos, facéndolle ver a esta dereita tan profundamente reaccionaria que nós non vamos a renunciar aos nosos dereitos, a unhas liberdades públicas que costou moito traballo conquistalas, que sabemos perfectamente a que nos enfrentamos, que nos estamos enfrentando a enemigos de clase, que polo tanto a loita é dura, pero que non estamos dispostos a dar a batalla hasta o final. E eu creo que é importante ademais que a cidadanía tome en conta o que está a pasar para que vexa que aquí cando se fala de xustiza ten diferentes varas de medir, según quen se sente no banquillo, sexa un traballador ou unha traballadora, ou ben sexa pois, o dono dunha empresa ou dunha multinacional, que por norma non van ao banquillo, e ademais todos os grandes delitos económicos que están a cometer, que eso sí está a ter consecuencias sociales e consecuencias económicas moi duras, na medida en que está a provocar bueno, pois un recorte profundo na calidade de vida da xente, bueno, a eses señores non se les aplica o Código Penal, e mesmo os propios artigos do Código Penal, como este que se está a aplicar, pois procede xa incluso da época do franquismo, non? O cual quere dicir que é un Código Penal que ten un contido tamén de clase moi determinado e que está destinado fundamentalmente a perseguir a clase traballadora e a todos aqueles que nos mobilizamos contra este sistema e contra estas políticas sociais tan injustas.